Súper Foi rápido. unha conversa longa na que Fátima Abal deu máis detalles da súa marcha. A saúde é a principal causa pola que deixa a alcaldía, aínda que recoñece que lle gustaría ter rematado doutro xeito. Ás veces tamén hai que saber cando frear, cando parar, e desde logo é certo que a saúde é máis importante, non é así como me gustaría marchar. Eu quería rematar a legislatura, pero bueno, moitas veces o corpo manda máis que a cabeza, non? Hai que escoitar tamén o corpo. Insiste en que o seu ciclo na primeira liña política remata aquí e que no 2023, cando deixe a acta de concelleira, acabará para sempre. Descarta ocupar outros postos de responsabilidade dentro do partido e incluso diría que non a unha chamada de Carmela Silva para unirse ao seu equipo na deputación. Agora mesmo o meu desexo é seguir por outros camiños que non son precisamente a política, porque non me gustaría volver a recaer nesta situación de estrés, de ansiedade, estar sempre no punto de mira, ser punto centro de atención. Sobre a súa relación coa outra pata do bipartito con Somos Cambados, recoñece certos tirapuxas propios di dun goberno de coalición. Sobre o malestar dos de Tino Cordal por como se xestionou o relevo da Val, a exalcaldesa indica que Somos tivo un papel destacado. A segunda persoa que os houbo xa foi Tino Cordal, é dicir, antes incluso que a agrupación socialista de Cambados, antes incluso que os militantes. Botando a vista atrás, lembrou o anterior cuadripartito como unha etapa moi complicada, en especial polo papel que xogou daquela José Ramón Abal de Cambados Pode, clave naquel momento. Ese que ven o lobo, chega un momento que xa dís, mira, que veño o lobo e que coma todas as ovellas dunha vez, porque será algo que non sabías si directamente non crer, si crelo e decir, por fin, o sea, isto que se acabe, porque é unha tortura. Abal indicou que tanto ela como a súa familia sufrieron acoso durante o proceso judicial contra ela que finalmente quedou arquivado. Recoñece que incluso pensou en marchar polos seus pais. Para min eso foi super duro. Eu sí que estive moitas veces a punto de abandonar, se me pasou moitas veces pola cabeza para que deixaran en paz a presión sobre miña nai e sobre meu pai. E sobre o futuro alcalde? Pois o caso de Samuel non lle teño que dar moitos consellos. El está, é unha persoa que está feito a estar na política, el xa leva moitos anos en política tamén. A entrevista completa a Fátima Abal xa está disponible na páxina web de Canal Rías Baixas.